Pois eu vexo doutra maneira. Para min, indefinida, é esa sensación de erguerse aliviado, pero coa dúbida do significado que poida ter o que acabas de soñar. Ou seguir en fronte a unha pantalla, xa ben entrada a noite, co único obxectivo de rematar ese proxecto que levas toda a tarde autoconvencéndote de que o acabas nun momento. E que as horas de dormir estean contadas, pero tamén levar o peso dunha manta menos á cama. Escoitar a choiva petar nas tellas, cada vez con máis intensidade, como se tentasen tirar abaixo todo o tellado. E despois, calma, sosego. Pero de súpeto, nun instante, énchese a habitación de luz e ao lonxe retumba un trono ata mimetizarse co silencio. E choiva, outra vez, e na cama ese sentimento de intranquilidade indefinible, pero de sosego.